O lecer nocturno poderá optar a axudas de entre 2.500 e 45.000 euros polos peches de fin de ano. O sector está a pasar por unha época difícil, polo que serán moi importantes para poder manter os locais abertos. Os titulares dos negocios de ocio nocturno que pecharon os seus establecementos en fin de ano poderán recibir axudas extraordinarias que oscilan entre os 2.500 e os 45.000 euros en función da dimensión do local. O DOGA publica hoxe a convocatoria do programa de apoio, dotado de 3,5 millóns de euros, que poden implicar unha gran axuda a un sector moi castigado pola pandemia. Ojalá que as den. E se as dan, pois claro, será moi importante para intentar sobrevivir no que queda, porque xa levamos moitísimo sin poder traballar, empezamos a traballar con certa normalidade este fin de semana pasado, pero perdeuse xa moitísimos meses, perderonse datas importantísimas, como foi fin de ano, como foron esas datas, e bueno, se é que dan esas axudas, se é que as dan, pois é moi importante para o ocio nocturno, que foi o máis castigado, un dos sectores máis castigados desta pandemia. Hubo máis, como os músicos, como a cultura, pero o ocio nocturno, bueno, castigadísimo hasta fai 3 días. Para poder optar a estas axudas, os propietarios dos establecementos deben seguir unha serie de pasos. Aquel día, o día 30, cando a Xunta dixo que non nos iba a deixar abrir, tuvemos que facer unha firma de que íbamos pechar. O sea, pechamos prácticamente o 100% das licencias de ocio nocturno, entón tuvemos que comunicar que pechábamos. Comunicámoslo e a partir de hoxe ás 12 da noite o que temos é que darlle a documentación, o sea, a licencia de ocio nocturno, os metros cuadrados, bueno, agora é aspectos burocráticos, e despois esperar a que nos concedan a subvención por esa merma de ingresos. O sector recibirá estas axudas coa mirada posta nun futuro que semella mellor, aínda que tamén segue presente a incerteza. Como vimos a luz ao final do túnel tantas veces e despois caeu a luz outra vez, estamos todos cunhas expectativas un tanto extrañas, porque tampouco queremos pensar que isto é o final. Ojalá o sea, pero foi o final varias veces e outra vez caemos. Foi o final e outra vez caemos. Esta vez estamos esperando a ver se é certo, a ver se esta vez é certo, porque senón sí que vamos a caer definitivamente. Tras case 2 anos de pandemia, chegan as horas claves para o sector. Se non recuperan a normalidade que se vivía no 2019, o ocio nocturno podería estar en risco de desaparecer na comarca. Nin con axudas, nin con axudas, porque as axudas é pan para hoxe e fame para mañán, porque se as axudas foran como nos demais países europeos, non, que te axudan pois cada mes a que sobrevivas e a que sobrevivan os teus empleados. Porque cada negocio que caen 4 ou 5 empleados con ese negocio. Entonces, no resto dos países europeos o que fan é axudarlle aos empleados e aos donos a que sobreviva o negocio para que despois siga habendo clientes, non un parche para que despois gastes o parche, porque hai que pagar os alquileres, hai que pagar a luz, hai que pagar a seguridade social, hai que pagar todo. Pero a luz, imagínate, a luz agora está nos machacando. Ahora estamos machacando, e a inflación, ainda os datos de inflación de hoxe, que a todo o mundo lle subeu todo.